A Xunta de Goberno local aprobou esta mañá a nova ordenanza de mobilidade e espazos públicos, unha normativa que será abordada no vindeiro pleno municipal e que podería entrar en vigor no mes de outubro. Nos agardamos e temos a esperanza, por coherencia, de que non teña especial dificultades, senón que agardamos que incluso aprobe por unanimidade do pleno. Esta ordenanza xa pasou polo pleno municipal de febreiro e tras ser aprobada naquela sesión, abrirase un prazo para presentar as alegacións pertinentes. A máis relevante das que se admitiron foi que nas zonas de preferencia, cando haxa, digamos, coexistencia entre peóns e vehículos, vehículos de calquer tipo, motorizados ou non, pois poñíase 2 metros para poder superalo, e por analoxía co que pon a legislación sobre as bicicletas e vehículos baixou 1,5, non? Nesta nova ordenanza incorporáronse todas as medidas adoptadas nos últimos anos polo Goberno municipal. Por exemplo, nesta normativa incluíronse todas as limitacións de velocidade no centro histórico, así como tamén a regulación das bicicletas e patinetes eléctricos. Cando un vai en bicicleta, pois boa parte, polo que observamos, boa parte dos ciclistas van pola calzada, que por non teñen que ir, excepto os críos, van pola calzada, pero outros buscan o refuxio de ir pola beira rúa, que así van máis seguros, creando perigo aos peóns. Eso non pode ser. Por lo tanto, igual que os vehículos de mobilidade persoal, que está habendo algúns dunha potencia nas condicións que van máis rápido que os coches pola calzada, é que circulan pola beira rúas e non pode ser. Con esta nova normativa, todas as vías do rural pasarán a ser de preferencia peonil e, polo tanto, ao igual que no centro da cidade, os maiores de 13 anos que conduzan unha bicicleta ou un patinete deberán circular pola calzada. No caso de ir pola beira rúa, as sancións poden ascender a 200 euros.